Para resolver a ficha 23, exercicio 3, que é o da ABAU de Galicia de julio de 2024, temos aquí un sistema de bloques, necesitamos a chuleta cos casos. Neste primeiro caso que temos aquí como dous bloques un a continuación de outro, estaríamos no caso 1. Entón o que temos que facer é multiplicar isto por isto. Despois de multiplicar isto por isto, hai que deixar indicado na ABAU. Vale, deixamos aí indicado que multiplicamos isto por isto. Poñemos aquí 50 partido por ese que multiplica ese máis 2. Multiplicamos isto por isto. E despois temos esta parte de aquí, que sería, vale, que sería 2 partido por ese máis 2. Aquí en vez de P1 ou P2 podemos poñer unha función. E isto sería caso 1 e isto sería caso 5. Vale, estamos aquí. Entón, no caso 5, P1 partido de 1 máis P1 por P2. Entón, se isto fora P1 e isto P2, facemos así. A función de transferencia, que neste caso a función de transferencia é C partido por E, pois aquí de momento sería P1 máis 1 por P1 por P2. Entón poñeríamos 50 que multiplica a S máis 2, 1 máis 50 que multiplica a S máis 2 por 2 partido por S máis 2. Vale, no seguinte caso estamos no caso 3. O caso 3 é este de aquí. Aquí isto nos queda unha equivalencia, vale? Que sería esta parte de aquí, sería isto de aquí. E nos queda esta parte de aquí que vería para aquí. Entón aquí temos máis menos e aquí teríamos un solo. Vale, entón estamos no caso 3. No caso 3, P, 1 máis P. No caso 3 sería P, 1 máis P. Entón sería todo isto de aquí, aquí, e 1 máis todo isto de aquí. Vamos a resolver esta ecuación. Bueno, este sistema. Vale, moi ben, vamos a resolver eso. 50 partido por ese que multiplicase máis 1 partido de 1 máis 50 por 2 sería 100 partido por ese que multiplica ese máis 2 ao cuadrado, non? Vamos a resolver aquí, é 50 ese máis 2, aquí me equivoquei, ese máis 2, e aquí vamos para arriba, non? Ese que multiplica a ese máis 2 ao cuadrado máis 100 partido de ese que multiplica ese máis 2 ao cuadrado. Vale, isto no denominador e isto se vai. Entón, isto nos queda 50 arriba, isto aquí, e ese máis 2 arriba. E isto aquí abaixo. Resolvemos 50S máis 100 e abaixo poñemos ese que multiplica ese cuadrado máis 4S máis 4 máis 100. 50S máis 100 ese cubo máis 4S cuadrado máis 4S máis 100. Isto sería o que nos queda. Isto que poñemos aquí e aquí tamén, vale? Entón, ao final nos queda a función de transferencia que é C partido por E igual a isto todo 50S máis 100 partido de S cubo máis 4S cuadrado máis 4S máis 100 e aquí 1 máis todo isto 50S máis 100 partido por S cubo máis 4S cuadrado máis 4S máis 100. Despejamos aquí e temos paciencia porque ao final vamos a eliminar cousas. Hai que ter paciencia. Isto vai para arriba, S cubo máis 4S cuadrado máis 4S máis 100 máis 50S máis 100. E abaixo poñemos S cubo máis 4S cuadrado máis 4S máis 100. Vale, isto podemos eliminarlo xa. Esta parte de aquí e esta parte de aquí eliminada. Entón nos quedaría a función
a función nos quedaría final 50s máis 100 partido de s cubo máis 4s cuadrado máis 54s máis 200. Esta función que nos interesa. Con esta función que nos interesa, nos pregunta que estudiemos a estabilidade. Cando estudiamos estabilidade, root. Vale? Root, moi ben. Pois ala, con esta función imos a calcular a estabilidade. Momento. Vale. Vamos a calcular a estabilidade. Vamos a aplicar root con función de transferencia e collemos solo o denominador. Sempre, sempre denominador. O numerador non nos interesa. Entón vamos a coller o denominador, que é s cubo máis 4s cuadrado máis 54s máis 200 igual a 0. E aquí facemos eso, s cuadrado máis s cubo, perdón, s cuadrado, s1, s0. E aquí poñemos un 4, 54, 200, vale, en zigzag, que é o que temos aquí. E calculamos aquí B1, B2, C1. E C2 pois vai salir 0. Entón B1 igual a denominador 4, este é o denominador de todos estos, menos o determinante, e poñemos un 4, a este lle poñemos este de aquí á dereita, 54, 200, e a este 0, 0. Isto sale 0. Isto sae aquí 4 menos 200 menos 4 por 54. Isto sae menos 16 partido por 4 más 4. Un 4 aquí. 4. E aquí sale 0. Entón aquí o C1 será igual a denominador 4 menos determinante 4, 4, 200, 0. E isto sae 200. Entón aquí poñemos 200. Este sistema é estable porque non hai nada negativo aí. Sistema estable. Listo.